O proxecto de remodelación da praza de Fefiñáns é posible que se remate tal e como desexaba o Concello de Cambados, coa restauración da antiga escaleira frontal da igrexa de San Bieito. Esta restauración é agora máis posible grazas a que as escavacións atoparon a estrutura da antiga escalinata. Só é a estrutura interna desa escaleira, non? O que sería o esquelete. Faltan as tampas por onde dos chanzos por onde se subiría, claro. Que sospeitamos que estaban reutilizados. Eso xa era unha posibilidade daquela, cando tivemos a reunión na Dirección Xeral de Patrimonio en maio deste ano. Xa se plantexara daquela, ¿no? que poderían faltar. Agora, con esta evidencia, queda claro que hai estrutura, non? Unha vez rematada a fotometría, o Concello enviará un informe a Patrimonio para que a Administración acepte a obra de restauración da escaleira. Segundo o Concello, Patrimonio comprometeuse a aprobar este proxecto se aparecía a estrutura das escalinatas. Esperemos que manteñan a súa palabra que nos dixeron cando tivemos a reunión, que valoren que a existencia desa estrutura e que Cambados pois que volva a recuperar a súa historia a nivel patrimonial neste punto tan emblemático como a Praza de Fefiñáns, e volva a ter esas escaleiras que moitos veciños ainda se lembran dela e que creemos que se non se reconstruen agora, pois que quedará no olvido e non volverá a estar no seu estado orixinal. No caso de que sexa aprobado por Patrimonio, o proxecto consistirá en retrasar o muro ata a súa localización inicial, antes de 1970. As escaleiras laterais desaparecerían e só quedaría a escalinata frontal. Este muro foi, digamos, botado hacia fora, se retiraría o muro hacia o seu sitio original, e se construiría a escaleira. Sobre a escaleira original se reconstruirían os peldaños utilizando os peldaños laterales, que seguramente fosen os peldaños orixinais, e se reconstruirían, digamos, a escaleira hacia o atrio de Fefiñáns. Os traballos continuarán ao longo desta semana. As escavacións centraránse agora nos laterais da estrutura da escalinata buscando novos avances.